En 1954, o director da Banda de Música de Santiago, Pedro Echevarría Bravo, na secuencia dunha bolsa de investigación para o CSIF, realizou unha misión de recollida de folclore musical en Rianxo. Un dos seus informantes foi o mariñeiro rianxeiro Ramón Rodríguez Alcalde, de 70 anos de idade. Dos seus parentes aprenderon canto do mallo, a única melodía deste xénero que conservamos no noso concello. Porén, na memoria da veciñanza de máis idade, aínda é posible recoller os restos dunha tradición case que perdida. As cousas que lle quería preguntar tamén, os maios. Nos maios, cando viña o maio, que facíades? Colledes as xestas, non? No monte, e poñíadelas na porta da casa. Velei ben o maio cargado de flores, para repartir con todos os señores. Este maio é moi pillabán, quere que lle metan os cartos na man. A perda da tradición de cantar os maios tradicionais de Rianxo parece que está moi relacionada coa aparición no noso concello da Asociación Hijas de María, cuxa patroa era a Purísima Concepción. A ela pertencían as mozas solteiras das principais familias de Rianxo, como, por exemplo, Olegaria Dieste ou Josefina e Teresa Castelao. Segundo conta José Antonio Durán, o primeiro estandarte do coro Hijas de María foi deseñado por Alfonso Daniel Rodríguez Castelao.